A Deputación da Coruña chegará 300.000 euros para a reforma e ampliación do edificio de usos náuticos da Pobra. O deputado provincial da Marea Atlántica, Alberto Lema, informou ao alcalde na visita realizada esta mañá ao Concello que a aprobación desta axuda levarase a pleno no mes de marzo. Dos acordos orzamentarios co Goberno do ano 2022 incluímos esta proposta de reparación dunha instalación deportiva que vai mellorar as prestacións e cubrir as necesidades de un deporte que sabemos que ten un forte arraigo nesta vila, o edificio de usos náuticos, que é un proxecto ambicioso, un proxecto de gran envergadura e que pensamos que contribuirá que nesta vila a práctica do remo colla aínda máis pulo. Trátase dun proxecto moi necesario dada a falla de espazo nestas instalacións utilizadas polo Club de Remo, que precisan ademais dunha reforma para practicar este deporte en mellores condicións. O de Remo en día non ocupa solamente o edificio de usos náuticos, ocupa en precario unha nave na zona portuaria, unha nave que no seu día foi dedicada a unha actividade empresarial, a unha cetaria. Por lo tanto, a necesidade está xa máis que comprobada. Hoxe pola tarde visitaremos as instalacións e, bueno, o deputado para comprobar in situ cales son os problemas de espazo que existen e verán que é un proxecto realmente urxente e necesario. Como di a directiva do Club de Remo, non é de recibo que teñan que, decirlle que non a xente que quera practicar o deporte por falta de espacio. O orzamento total da actuación ascende a 394.000 euros, polo que o Concello xa aprobou en pleno unha operación decreto para asumir os preto de 100.000 euros restantes. Durante a visita, o deputado tivo tamén ocasión de coñecer algunhas das estradas provinciais pendentes de mellora, así como as instalacións do coworking que se ven de adherir á rede provincial de espazos colaborativos.